Nesta unidade imos falar sobre a verdade. Eso que levamos coitando toda a vida, isto é verdade, isto é mentira, isto é sí, isto é nada, o que pon a verdade para outro non é tanto. Ben, pois nesta unidade imos falar sobre esta cuestión que está directamente vinculada ao problema do coñecemento. Lóxicamente, o coñecemento vai parello á certeza do mesmo, non? E aí é onde xurde o problema da verdade. Empezamos a unidade falando do coñecemento. Que é iso de coñecer? Coñecer podemos definir así, a grosso modo, como a capacidade de aprender a realidade, é dicir, de captala, de asimilala, de interiorizala, de coñecela en definitiva, non? No coñecemento temos dous elementos, podemos decir dous protagonistas ou dous suxeitos: o obxecto de coñecemento e o suxeito que coñece, non? Bueno, alrededor destes dous polos vai xirar todo o debate, todo filosófico e en torno ao problema do coñecemento, non? E así, de feito, as dúas grandes posturas epistemolóxicas respecto do coñecemento pois basculan entre os que dan preferencia ao suxeito e os que dan preferencia ao obxecto. Temos os primeiros serán os idealistas e os segundos os obxectivistas. A teoría obxectivista, o obxectivismo, é a doutrina filosófica e epistemolóxica que considera que coñecemos as cousas tal e como son. Aí temos, a súa vez, varias posturas intermedias: o realismo inxenuo, o realismo exagerado, o realismo moderado ou incluso o realismo crítico. Entre o realismo inxenuo tiñamos os primeiros presocráticos que consideraban que coñecíamos as cousas tal e como son. Isto parecenos unha verdade así evidente, non? Parece, en primeira instancia. Sin embargo, iremos vendo como, ao largo deste tema, desta unidade, como non é tan evidente esa certeza do coñecemento do obxecto que é suxeito do coñecemento, podemos decir, non? O obxecto do coñecemento. Temos tamén, dixen antes, o realismo inxenuo, temos o realismo logo exagerado, que era o platónico, onde xa consideraba que realmente as cousas, a verdadeira realidade das cousas eran as ideas. Bueno, isto é un realismo un tanto extraño porque considera real o obxecto, pero non o obxecto físico, material, sino a idea que o representa. E logo temos o realismo moderado, que é o que máis éxito tuvo na historia da filosofía, que pois mantívose desde Aristóteles, desde o século IV a.C., é dicir, contemporáneo de Platón, ao fin e ao cabo foi discípulo seu, hasta o Renacemento, non? Hasta prácticamente a ciencia moderna. O realismo moderado considera que sí coñecemos as cousas, pero non é un coñecemento directo, sino que nos abstraemos o común das cousas e que desenvolvemos as ideas que as representan. Pero non cuestiona que esas ideas que as representen non reflexen realmente a realidade tal cual é. Por último, temos o realismo crítico xa na filosofía moderna, con Locke e Hume, é dicir, cos empiristas, que se cuestionan que coñezamos realmente algunhas das cousas tal e como son si mesmas, non? Hume, por exemplo, Locke van a falar de cualidades primarias, cualidades secundarias dos obxectos. As cualidades primarias, como son a extensión, o tamaño, a figura, aquelas que son cuantificables, por exemplo, ou medibles, cuantificables matemáticamente, si consideran que son reais, que se axustan a realidade do obxecto, pero as cualidades secundarias, como o cheiro, a cor, etc., el considera que son representacións que fai o suxeito dunha realidade que non capta en si mesma, non? Ben. Frente a esta postura, que considera que si coñecemos as cousas, incluso no realismo crítico, que podemos coñecer por lo menos as cousas en certa medida, tal e como son, temos outra corrente, a corrente idealista, que considera que as cousas non as vemos tal e como son, sino que nos construímos a realidade. É dicir, interpretamos a realidade que vemos.
O exemplo máis pragmático é o idealismo trascendental kantiano. Kant dá un xiro copernicano na cuestión do coñecemento o decirnos que xa non vemos as cousas tal e como son, sino tal e como son para nós. Poderíamos resumirlo así, non? É certo que todo coñecemento comeza, como decía Aristóteles, que a experiencia sensible, con aquilo que vemos, sin datos da sensibilidade, se non víramos, se non oíramos, se non tuveramos olfatos, se non escoitáramos, non podíamos interpretar ninguna información que viñera do exterior, non? Todo coñecemento comeza con esos datos, pero Kant di que o noso coñecemento consta de datos empíricos que veñen a través desta vía dos sentidos, pero logo tamén temos outras condicións trascendentais, é dicir, temos unhas estruturas que a razón incorpora no proceso do coñecemento e que son alleas a esa experiencia. Esas condicións, esas estruturas trascendentais son as que organizan os datos da experiencia. E nese sentido, eso fai que interpretemos a realidade. Para Kant, polo tanto, xa non captamos a realidade tal como é, sino que elaboramos esa realidade. É dicir, o suxeito non é pasivo, non é como un espello que reflexa as cousas tal como son na realidade, sino que nos interpretámola. E esa interpretación supón, lóxicamente, pois unha distancia respecto a que son as cousas en si mesmas. De feito, Kant falaba, distinguía entre fenómeno e nómeno, xustamente para distinguir o que son as cousas en sí, que nunca chegaríamos a coñecer, e o fenómeno que é a interpretación que resulta dos datos da sensibilidade cando percibimos o que vemos, non? Poderíamos poñer aquí un exemplo para resumilo. A ciencia moderna demóstranos que non existen sons na natureza, non? Na natureza hai vibracións mecánicas, que é un fenómeno físico, e o son realmente é a interpretación que o cerebro fai de unha vibración mecánica que se transmite a través do aire, non? Unha vibración mecánica do aire, dun medio físico, dun fluido neste caso, e esa vibración, pois, a súa vez, provoca outra vibración mecánica no tímpano, daqui pasa ao oído medio e oído interno, e ese proceso físico e mecánico transformase nun impulso eléctrico que chega ao cerebro. Por lo tanto, na natureza hai sons? Non, na natureza hai fenómenos físicos. O son é unha interpretación que o cerebro fai dese proceso físico. No caso da luz ocorre exactamente igual. Na natureza as cores en si mesma non existen. A cor é a interpretación que o cerebro fai dunha radiación electromagnética que o meu cerebro interpreta con un código distinto, non? Como cores distintas. De feito, de todo o espectro electromagnético, é dicir, de toda a radiación electromagnética, que non é máis que unha, se queremos, unha forza ou un elemento físico-químico, dese espectro electromagnético, enerxético, en definitiva, non só percibimos un setentavo, non? E ese un setentavo, esa parte de 70 que nos percibimos, é onde ten lugar as cores en función da distinta longitude de onda. Bueno, aquí Kant, sin coñecer ainda toda a física da luz, nin toda a bioloxía ou fisioloxía da percepción visual, xa anticipaba que nos estructuramos e organizamos con arreglo a unhas estructuras e que desa maneira interpretamos a realidade, non? Ben, xa dentro desta corrente idealista, o punto máis, a postura máis radical sería de Hegel, cando establece que todo o que existe non é máis que é racional e todo o racional é real. É dicir, o mundo tal como coñecemos é unha creación da nosa razón. Non que esa creación sexa algo que crea razón, pero sí que o coñecemento que temos delas é unha construcción da nosa razón. Ben, tamén falaremos nesta unidade dos graus de coñecemento e centraremos fundamentalmente en Platón, cando xa distinguía en torno cando ele distinguía a realidade en dos mundos, o mundo das ideas e o mundo das cousas, estableceu tamén dos graus de coñecemento xerais. O coñecemento sensible, que é o que adquirimos a través dos sentidos, e o coñecemento intelectual, que é o que desenvolve a razón. El, que era matemático, sospeitaba que a razón é capaz de descubrir verdades que son alleas ao coñecemento sensible. A matemática, aínda que en primeira instancia pode parecer que é o resultado
de análisis do espacio físico, sin embargo, as xeometrías non euclidias demostranos que a matemática funciona sin un referente empírico, é dicir, que a matemática é capaz de avanzar sin ter un obxecto físico que lle sirva de referente para desenvolver esas teorías. Bien, Platón, por lo tanto, xa veremos, distingue esos dous graus, doxa e episteme, o coñecemento vulgar, o coñecemento sensible, e, por outro lado, o coñecemento científico, produto da razón, produto da ciencia. Ben, agora, en falar do coñecemento, non queda máis remedio que falar das posibilidades de coñecemento. E as posibilidades de coñecemento fan referencia ao grado de certeza do noso coñecemento. É dicir, nós coñecemos a realidade, bien, pero a hora de coñecer, sendo analíticos, temos que cuestionar ou plantexarnos que certeza temos dos nosos coñecementos acerca do real. E aquí hai, fundamentalmente, veremos varias posturas, pero centrarémonos nas tres máis importantes que se dieron ao longo da historia da filosofía e da epistemoloxía. Dogmatismo, escepticismo e relativismo. O dogmatismo é aquela corriente filosófica e epistemolóxica que considera que hai verdades absolutas, que aquilo que coñecemos é certo, non hai ninguna dúbida ao respecto e, por lo tanto, non necesita, non se cuestiona o coñecemento que adquire da realidade. O escepticismo sería a postura contraria, aqueles que consideran que non hai posibilidade de ter unha certeza absoluta ao coñecemento. Como moito podemos interpretar, acercarnos, ou o noso coñecemento pode ser unha mera interpretación que nos é útil, que nos sirve para desenvolvernos no mundo, para adaptarnos, pero eso non significa que ese coñecemento sea absoluto, sexa irrefutable. E por último estaría a postura intermedia entre estas dúas, o escepticismo e o relativismo, que considera que o coñecemento axústase a nosas circunstancias, a nosas condicións, e que por lo tanto, non é universal, pero tampouco podemos negar que haxa a posibilidade de un coñecemento. Isto sería o relativismo. Finalmente, ahora, como dixen antes, a hora de falar do coñecemento non queda máis remedio que falar da verdade, porque a verdade sería como a correlación do coñecido. Algo coñecido é certo na medida en que se axusta aquilo que esperamos. A verdade é a clave do problema do coñecemento. O coñecemento será válido, será certo, será útil na medida en que consideremos que será válido, será útil na medida en que consideremos que é certo. Todo aquilo que consideremos que é mentira, lógicamente, o consideremos inútil. Entonces, respecto no último apartado, veremos as distintas teorías de verdade e os criterios de verdade. E aí falaremos da verdade como autoridade, veremos como a verdade en moitos momentos da historia, incluso na actualidade, se corresponde co que a autoridade opina ou di. Todos consideramos que cando o médico nos fai un diagnóstico é certo precisamente en base á autoridade que ten esa persoa na disciplina da que é especialista. É dicir, dámoslle un valor de verdade a ese diagnóstico precisamente fundamentado no coñecemento, na experiencia que esa persoa ten esa disciplina. É dicir, aí sería eso, a verdade como autoridade, un exemplo. Tamén temos a verdade, o criterio de verdade como tradición. É dicir, algo é certo porque históricamente foi sempre así. Aquí neste país, en Galicia en concreto, eu creo que todos temos escoitado alguma vez a nosos avós decir isto é certo porque sempre se fixo así, isto é así porque sempre se fixo así. É dicir, aí temos a verdade como tradición, algo é certo porque sempre se dixo que era así. Temos a verdade como correspondencia da educación ou adecuación, que é un dos criterios máis universais e o propio das ciencias naturais. Algo é certo na medida en que aquilo que aquilo que decimos, aquilo que se propón, se corresponde co observado. Unha teoría científica é certa na medida en que aquilo que describe se
se corresponde co que logo se experimenta na realidade. De acordo? Iso sería a verdade como correspondencia ou adecuación. Temos tamén a verdade como coherencia, que é propia non das ciencias naturais, senón das ciencias formais, como a matemática, por exemplo, ou a lógica. Matemática algo non é certo porque se corresponda co que observamos, porque a matemática non é contrastable empíricamente, non podemos contrastar os teoremas matemáticos ca realidade, senón que a matemática é certa na medida en que se axusta ou que non é contradictoria cos axiomas, cos presupostos dos que parte, dos que arranca. Todos os teoremas da xeometría son certos na medida en que non contradín ningún dos axiomas, por exemplo, de Euclides, no caso da xeometría euclidiana. Tamén temos a verdade como evidencia, que postulou no seu momento Descartes. Algo é certo na medida en que é intuitivamente evidente, na medida en que é claro e distinto. De feito, matemática, Descartes era matemático, o criterio de certeza é evidencia, é dicir, un axioma, un postulado matemático é certo na medida en que é evidente, intuitivamente evidente. E finalmente teríamos a verdade como utilidade. A verdade é un criterio utilitarista ou casi pragmatista, donde é certo aquilo que me é útil. Desde logo, na ética e sobre todo na política, é un criterio moi socorrido. É dicir, algo é certo se me convén. Se non me convén, pois, podo cuestionalo, podo poñelo en solfa ou en duda. Ben, e con isto rematamos esta unidade.